esta escola pechou, estiveron as rapazas maiores que estaban na escola pois un tempo sen bailar, e voltei eu de Inglaterra, e atopei estas instalacións maravillosas baleiras, e un montón de historia que acompañaban estas instalacións, e decidime a retomar un pouquiño que fixo pois Elena Parada durante 20 e pico anos. Entón, bueno, por buscar unha motivación e volver a pisar escenarios, non? Despois de un tempiño sen pisalos, pois dixemos, hai que facer algo, e bueno, aí contactei con Pepe e dixemos unha gala benéfica, e de aí arrancou todo. Feito de poñer unha gala, unha meta de mostra cara ao público, sempre unha motivación de veña, imos retomar isto, non? Porque, bueno, queiras que non estiveron paradas, pois é un... Casi, debe de ser un ano ou así, e parece que xa te pasa a non bailar, e daba un pouco de preguiza volver a empezar, pero, bueno, foi así un empuxón para poñer as pilas. Avivar esa ilusión, ese, eu que sei, despois dunha gala sempre che queda ese quero máis, non? Entón, de repente apareces e colles Perla da Arousa, que estaba desaparecido, sí. E apareces esas dúas a vez. Contame todo eso. A ver, eu comecei a bailar nesta escola. Despois eu marchei para Santiago e seguime formando ali, en balé clásico, en moderno, en contemporáneo, fixen algo de claqué tamén, a mí todo o que fora bailar e mover o corpo íbame estupendo. Despois de estar en Santiago, que foi onde fixen o curso de profesora de ballet clásico, non, para poder examinar as rapazas e todo isto, apetecíame un cambio na vida e marchei a Inglaterra. Entón estiven vivindo en Londres dous anos e pico, e voltei, e foi así, eso, xusto nun cursillo de ballet, atopei a que é a fundadora e dona destas maravillosas instalacións, e dixen, pois veña, lánzame á piscina. Ela fundou a escola no 88, o sea, foron moitos anos. Jo, esta muller traballou moito, o sea, eu teño moitísima sorte de coller anos de traballo de ela, que os vou collendo pouquinho a pouco, ela ainda está dándome a mí un pouco de soporte. Ainda que, bueno, a idea é que cada vez eu teña máis peso, de feito xa está pasando. É unha responsabilidade moi grande para min, Sí, porque eso, teño... Non quero que se baixe, carai. Que te pode atopar un se ven a Perla da Arousa? Oi, pois mira, de todo. Pilates. Que en Pilates, ademais, formeime en Inglaterra. O sea, formeime en España, teño unha titulación española e despois formeime en Inglaterra. Body Control Pilates. Ballet clásico da Royal Academy of Dance. Despois, ballet galego, o que sería unha mostra que, bueno, intenta coller a esencia do que era o extinto Rei de Diana, que xa non existe. Pero, bueno, intentamos manter un pouco ese espírito dentro das nosas capacidades, evidentemente. E despois hai Zumba, unha profesora maravillosa, esa xa non son eu, Rita García, está dando clases aquí, e bailes de salón, tamén Rita García, que ela é subcampeona nacional de bailes de salón, de salsa, de samba, de... fai de todo esa muller. Sí, hai aquí un bo equipo ahora. Vou poquinho a pouco, vou como por pequenas metas. Ahora esta, a primeira meta que tiña era darlle o tirón a esta gala, e foi todo estupendo. Ahora o que quero facer é que as nenas pequenas facer unha mostra do traballo, xa non coreográfico, senón dos exercicios da clase, invitarei un día os pais a que veñan aquí, e eso, facer unha mostriña. A idea xa aí de ver se se organiza algo para o verán,
pero quero montar algún baile novo co grupo das maiores. Agora o que quero é que siga vendo moita xente, para poder tamén facer máis cousas. Canta máis xente, máis posibilidades de xogar con coreografías.